iso é máis ben difícil que ti podas coñecer todas as súas características. Por iso mesmo eu chas vou a enumerar. Ornitorrinco suda leite polos pelos da barriga, dese xeito dalle os fillos de mamar. Este vídeo, que sabemos todos e todas, está un pouco traducido en traducción de xénero. Eu gosto de mamar dos pelos do ornitorrinco. Eu gosto de mamar dos pelos do ornitorrinco. Gostamos de mamar só dos pelos do ornitorrinco. Así como sigo todo o culterico. O ornitorrinco está moi só na súa especie. En la súa familia Ornitorrincus Ornitorrinquidae, xunto cos outros 4 tipos de equidna, é o único monotrema que se conserva na actualidade. É moito teñen flipado con el os científicos por ser ao mesmo tempo ave, réptil e mamífero. Isto, vale, sin dar 10.000 teorías do ornitorrinco nada. Vamos á práctica, venme a ler aí a marcha a barricada. Eu gosto de mamar dos pelos do ornitorrinco. Eu gosto de mamar dos pelos do todas. Eu gosto de mamar dos pelos do ornitorrinco. 3, 23, te la digo outra vez. Porque creo que somos bichos raros os seres humanos. Creo que non hai... Nunca mirei unha vaca toser a cara a outra. Non a liña criticar a vecina. Non sei, non? Que non sei que facemos. Ver si... Por que é raro o ornitorrinco? Por que dereito temos nós a ter o ornitorrinco 4 niveles por debaixo da taxonomía biológica ali abaixo do solo ali? Por que? Porque ten un peteiro de pato, que por iso é o ornitorrinco sanátimos. Porque ao mesmo tempo ten unha cola de marsupial. Se dá a gana de sudar leite polos pelos da barriga para amamantar os padres e comer as crías, que non é proviso, joder! E se ao mesmo tempo quere poñer huevos para producirse, o dos huevos é indefendible. Xa non podo construir un relato, non? Pero, non sei, eu teño bastante pouca fe no género humano, non? Me gustaría que me cambiase esa transesión, pero en que non sei confío é nas que é do ornitorrinco. Por qué? Porque gostan de mamar dos pelos do ornitorrinco. Gostan de mamar. Gostan de mamar. 5 por 5, 25, te la hinco con ahínco. Saúde.